na terra onde os galos cantan de noite, e coa morte principio un novo día, agochámonos como fantasmas por temor a que regresen e sexamos as próximas. Porque aínda que sexamos luz e a protexemos con esperanzas, eles camiñan cobizosos entre nós por extinguila. No reflexo atoparédelos. Non veñen, Sódalo. Que miañas? Ven, ven, mira. Mira que teño. Ven, mira. Ven, ven. Ai, meu fiel confidente. Unha fermosa noticia teño que contarche. Comida. Unha migalla de pan. A natureza das cousas máis valiosas sempre agocha unha trampa mortal. O ser máis atroz e imaginable por esa porta rechamante entrará. Un ser que traballou con esmero para que renunciase a ser quen son e ao mesmo tempo me sentise culpable. E a pesar diso... Menosprezache. É un psicópata. Non se oi. Repite que non se oi. Menosprezache. É un psicópata. É un ser brillante tamén. E todo o que fai é encomiable. Incomible, máis ben. Se ti soubeses o que fai, outra vida é posible. Eu escapei das miñas donas. Recupera o amor da túa amiga Dulzura. Estás na miña mente. Xuntas volvemos a estar en máis dulzura. Pero quere que marchemos. Acabaredes vestindo así as mulleres. Deus, Bult. Outra vez xogando co cadáver do gato. As mascotas non son xoguetes. Tal vez decoración. Xa sabes o que din. Non merques mascotas. Mellor, disecas. Mira como loce. E o mellor de todo, aforras en comida. E que decías non sei que de marchar? Maldecía con que facilidade escoito voces e se de aí podería vir o retraso mental que dis que teño. O teu retraso ven de serie. Castigo de Deus pola morte de mamá durante o parto. Pois algúns amigos meus indo retraso que... Bo castigo teñen contigo tamén. Pero bueno, xa sabes, como din os sionistas, de todo se obtén proveito. Dende aquela exerzo esta profesión que tanto se preocupa pola vida. Papá, entón salvas vidas. O meu é máis ben espiritual. Salvo ánimas, xa verás. Por que non sentas aquí conmigo? Ai, miña filla, sabes que quero? Prosperidade e riquezas. Para o pobo irmandiño. Que carallo! Aquí sobran revolucionarios finxidos e faltan vasalos de verdade. Por que carallo non aprendedes a respetar máis o réxime feudal como fago eu? Porque o teo é vocacional. Que máis queres? Quero máis, moito máis. Esta noite convidei os señores feudais a ver unha exhibición das miñas. Teño que sorprendelos para poder promocionarme. Anda, pásame o crucifixo. O crucifixo, joder. Os verdugos tamén somos clérigos. In nomine Patri, Filii e Spiritus Sancti. Amén. Que? Parecemos sorprendente. Un ducado a quen atope unha súa diferenza. En fin, faltannos, claro, os participantes. Achejádemos,
Con épica, por favor. É visconde o que non botei! Ei! É visconde o que non botei! Ei! Don't wanna hear you Arriba, Armandiño! Vimianzo, escoita! O povo está de loita! É visconde o que non botei! Ei! É visconde o que non botei! Vamos juntos! É visconde o que non botei! Ei! É visconde o que non botei! Ei! Tirano feudal! Revolta real! Tirano feudal! Revolta real! Nobreza opresora! Vila loitadora! Nobreza opresora! Vila loitadora! Vimianzo, escoita! O povo está de loita! Vimianzo, escoita! O povo está de loita! É visconde o que non botei! Ei! É visconde o que non botei! Ei! Botei! Ei! É visconde o que non botei! Ei! Nobreza opresora! Vila loitadora! Nobreza opresora! Vila loitadora! Tirano! Feudal! Revolta real! ¡Todos juntos! ¡Arriba, Armandiño! A ver, quen é Juanan? Condenada a COVID por infundadas sospeitas de ser asiática. E non hai maneira. Propóñolle, por tanto, outra tortura. Ver televisión sen descanso. ¡Asesino! ¡Asesino! ¡Podes mellorar cambiando de canal! Ti, por cobravo satánico, es unha ameaza cinexética, estética e dietética. Unha besta. Sorte tes que nesta comarca de merda non has a cazadores con puntería. Seguirás amarrada a picota. Unha Galiza sei vecinos moverá. Unha Galiza sei vecinos moverá. Lo, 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 lo. Mal rei o te fenda. Que intensita me es. Es peor que as luces do Nadal. Quitarásnos as armas, quitarásnos a comida, pero sabes o que nunca nos poderás quitar? A integridade. Garantiza a justicia, garantiza a justicia. Todos os anos repites o mismo conto. Dereitos e revoltas esquecidos dende fai anos, pero despois ti, esa primeira voluntaria. Que pretendes? Reclamar o autogoberno do Irmandiño e proclamar este territorio libre da corona castellana. A revolta siga viva! Que cruz! Que cruz! O teu é a cruz! Veña, palí! Tirano, feudal, revolta real! É visconde o que non botei! Ei! É visconde o que non botei! Ei! E ti?
es esto? Ai, toma. De quen ves sendo ti? Ebu Abdil, sultán dos nazarí. Hai que aprender a leer, a sere. Jesús e Cristo acabaron na cruz por unha frase parecida. A ti tocarache a soga. Torturados pola cor, torturados pola cor. Black Lives Matter. Pa. Que os condenados parezan ser estranxeiros non é un pouco racista? Racismo non, cariño, é prudencia. Por prudencia, excluíron a un bar neste concello. En fin, faltanos os papéis. Claro, son para que firmedes o vosso consentimento e un enquise de satisfacción. Esa completadela ao acabar, vale? Sofre, traidora. Bloqueada por sentimentos egoístas e colaborando co opresor. Mentres o noso povo se desangra nesta luita desigual. Falar é doado cando un está crucificado. Unha postura moi cómoda aí nesa atalaya. Que debería de facer entón? Pois non sei. Que tal rebelarte, por exemplo? E loitar a flor dos teus irmán. Unha revolta emerxe de novo, necesita colaboración. Que pasa, que non é irmandiño ou que? Sono, mais ele é miña familia. Os vínculos de sangue nin condicionan nin definen o individuo. Son os seus actos e como afrontan as consecuencias. Por certo, ese monstro quéreme papar. Sona música o teu miañar. Pero que música? Miaña? Con quen ti fala? Moi fina tes a pel da cara para ser campesiño, non? Pero que carallo vai ser campesiño? Ebu Abdil, último sultán de Granada. Que pasa, que nadie na nosa familia sabe leer ou que? E que fai aquí? Condenado. Dice que veu ver a viscondesa. Compactan enemigos, bueno, católicos. Pero como ten pinta de yihadista e non o conocen, rápido o condenaron e o apresaron. Vale. Virxe do Carme. Virxe do Carme. Ninguén nos viu entrar, verdad? Hola, mija, que tal? Que gusto verche, canto tempo. Que tal vai o retraso? Bueno, súdema. Verdugo, necesito a túa axuda. Ojalá me pida unha tortilla e iso que carguense as patacas. Necesito que me axudes a desfacerme deste bulto. Bulto unha palabra polisémica, podes precisar? Como que non? Lembra que os invitados desta noite virán por min. Miña nai e miñas irmás non adoitan baixar esta braña. Bueno, sendo fillo da ilustrísima vizcondesa, non me podo negar, pero con que presuposto contamos? A ver, hai un moro. Sí, un príncipe moro que ten moito fachuco. Quere invertir nestas terras e vai vir de visita ao castelo. Pero miña nai non quere, como era, oír ou falar, oír, non sei, non quere saber nada de ningunha perturbación que o faga recuar. E como ti ben sabes de perturbacións, eu son o MVP. Pero prométoche que vas ser gratamente recompensado. Entón está no lugar adecuado. Fixiremos que un condenado máis diante de todos e recibirá a tortura pertinente. Alto, isto é inhumano. Papá, colaborar nun asesinato nin de quen se trata sabemos. Acaso non hai leis ni moral? Cariño, estamos no medievo. Lei e moral esvaécense cando un nobre herdeiro é o culpable. Iso non pasa só no Algún día fomos medievo. amigos e... Uf, mi madriña. Atérrame saber que non tes límites e que poidas manterte en pé. Por iso, dime, quen era? Dimo! Oi. Dimo! Dulzura! Era dulzura! Froilán, que fixestes? Por qué? Bueno, foi
en defensa propia, Ela amaba a outra persoa, e comigo non quería nin arrancarse un ollo. Dous Ave María e penitencia cumprida. Non pasa nada, cousas de enamorados, nada máis. Saberá o clero de amor e xustiza. Sabe o mesmo que un verdugo. Falando de romanticismo, agora que parece que está todo despexado, por que non casades? Sería unha alianza entre grandes familias. ¡Papá! Prosperidade e riqueza, fillas. Prosperidade e riqueza. Vaya, no, gracias. Vamos a ver, imítase a unha galiña. E poñedora, o que se di poñerme, ponme pouco. Bueno, había que intentalo. Este peiteado... Sempre preferín un varón, xa sabes. Bueno, déixame jardalo a mí. Que nos falta? Joder, que día levo. A ruleta, é necesaria a ruleta para o espectáculo. Ven comigo buscala. Maldito verdugo. Que trágico esquecernos de onde vimos. O que antes nos fixeron, ahora imitámoslo. A culpa nunca é aleatoria, sempre cae sobre o máis débil. Non sigas dubidando en que bando estar. Seguirá sendo unha traidora. Non sou unha traidora. De onde veses príncipe, non? Princesa. Se che chega o rabo chan. Tes escravos ou vasalos? Sí. Da igual religión e procedencia. A nobreza é sempre nobreza. Ven con retraso. Que dis? Se miña filla está aquí. Xuraría que deixara o cadáver aí diante. Aí veñen, son elas. 1, 2, 3, 4. Watch me work it. I'm perfect. Watch me work it. I'm perfect. ¡Malditos labregos!
Vexo que non valorades o suficiente a figura da vosa gloriosa viscondesa. Vamos, aplaudide! Ai, o día que eu sexa alcaldesa. Bu, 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 decides bu. Sodes burros hasta para eso. Bé, as ovellas fan bé, bé, borregos. A ver, os da barra, prestamos atención ou imos a seguir filosofando sobre os estados da materia? Os de aí ao fondo, calamos un pouquiño. A ninguén lle interesan os vosos traumas intranscendentes. E ti, sí, ti, a ti xa se che ven na cara, o teu é vicio, colega? E mira que os moscoso apoiamos a corrente de un só ollo, pero de quedarse cego por tanto nanismo, cuidado, Eso hai que miralo, Perdón, Victoria, perdón. Federica, non me sexades ordinarias, por favor, que isto non se fai así. Non é así. Non, aprendede. Criaturas do campo carentes de educación. Fago saber que hoxe aquí estou obrigada a sentir afecto por vos. Nesta noite, aínda que cheiredes tan mal que asco. Sí, filla, sí. Compre unha lei que obrigue a cheirar a todos estes ben. Dende labregos ata cuñados, que asco. Que gran idea. Pero son pobres. Como van facer? Fácil. Prohibiremoslle suar ata no traballo. ¡Estupendo! ¡Seredes todos funcionarios! Filla, es parva. Nós non somos quen de abogar polo socialismo, precisamente. Excelentísima señora von der Leyen, benvida. Hola, mamá. Pero ti que faz aí? Ai, Dios, Verdugo, dígame que non fixo xa das súas, Non se preocupe, Alteza. Só me veu a sudar para que todo saíse espectacular. Ai, non son eu quen de perder aquí o meu tempo nin o meu olfato. Oh, de verdad, que asco. Pero que hoxe teño presa porque recibo a visita dun importante príncipe musulmán que quere colaborar, fillo, xenerosamente co castelo a cambio de protección. As guerras dan cartos, pero non son baratas. A bo fé, Verdugo, mas con presa ou sen presa, eu, como boa nai que son, teño que ensinarlle á miña descendencia algunha que outra execución. Sí, porque aquí, en Vimianzo, apréndense valores. Mamá, pode empezar isto xa. Somos da xeración Z e aburrímonos moi pronto. Va, sí? Por que non suben o escenario e ven de cerca os aparellos e a sangue? Non diga sangue, Verdugo. Non sabe con quen fala. Buah, pasades vos de modernos en Vimianzo. Mira, mami, unha Terian. Filla, por Dios. Que tal un percorrido pedagóxico? As execucións son arte, sen dúbida. Requiren coñecemento e preparación, pero que non vos enganen, porque eles non sofren. Como digo eu sempre, sen torturas non habería torturados. Aí tedes a sección de aforcados que... ¡Misifú! Mira onde estaba Misifú! Ai, Misifú! Ai, non era vos... Sí, bueno, atopeino moi enfermo e decidín liberar a súa alma. Bueno, quen di liberar... Alixerei as entrañas. Queren o levar? No, aquí parece que está moi contento que queda aquí. Que raro, aquí non falta un condenado. En fin,
Esa é a cruz. Unha tortura algo lenta, a verdade. Pero bueno, ideal para xente reflexiva, porque así a tortura vale por dobre. E isto é tortura, decoración en xebre... En fin, aquí a guillotina, de sobra coñecida. E aló, a última tortura, a televisión. A televisión? E que programas usades como tortura? Bueno, xa sabes, programas de tertulianos e realities, fachas opinando... Agora, o último programa que estou probando é bastante interesante, o Land Rover Diario. Pero iso é terrible! E a tortura tamén! E esta, que agochas nas telas? Destapea se quere. Voilà. O suizo da autoestima. Desprezo e menosprezo constante contra un mesmo. Empeora cos anos. Bueno, pero as execucións pa cuando? Verdugo, que? Fiat voluntas tua. Coazar o ditamine na ruleta. Oh, ruleta, ruleta. No, eu. Bueno, vale, tú. Veña, Verdugo, cargamos a guillotina. Pero iso está morto xa, Que va? Está introspectivo. Estamos ready? Sí! En 3, 2, 1... Dios, esta trampa non vale para nada. Es vaya pufo de guillotina. Cargámola outra vez, probamos outra. Xa está ben. Xa vistedes o que queríades ver, non? Xa está, unha cabeza, aí. Veña, Victoria, Federica, Froilán, vámonos. No, va, venga. Outra. No, que no. Vale. Vamos. Froilán, é a miña que recompensa ou onde está? Eu non sei, non sei. Espere. Que recompensa? Non será unha rima. A que me prometeu por axudarlle nun asunto turbio. Eu xa o sabía, porque o meu fillo padece de dous males. Por un lado, a xuventude, e por outro, ser borbón. É que de verdad, xa o sabía. Pero, sí, mire, a recompensa vou a dar eu, señor Verdugo. Sí, mire, que lle parece casar con... Victoria, Federica, sí, coas miñas dúas fillas. Coas túas, de golpe. Mi madre, Verdugo, sinto yo ben. Señor Verdugo. Sí, a mí. Bendito sexa, estarei no ceo. Benvido a familia dos Moscosos. Siempre quisen ter un cura na familia por ter, como se di? Por ter a fe no meu bando. Mami, podo levar isto de decoración? No. Mami. No. Mami. Que no, Victoria, que no. Mamá. No. Sí. Que no. Sí. Venga. Sí. Va. Sí. Veña, sí. Veña, dalle. Pero rapidiño. Va. Veña. Facede sitio, por favor. Somos os fillos da Calla, Viscondesa. polo menos, Paso. Pasa, fillo, pasa. Hola, mamá. Hola, meu fillo, que pasanse contigo. Estimada sogra, con ese morocho que agardades, credes que poderei negociar eu? Pois non, por suposto que non. E ademais, ti quen as pa chamarlle morocho? É rico. Se é rico non é morocho. E outra cousa, no seu país chamábanlle
Chamábanlle Sultán. Sí, Sultán. É un sultán. Sultán. ¿De qué me suena ese título a mí? ¡Vamos, hermaniños! The bass and the tweeters makes the speakers go to war. The mighty trumpet brings the freaks out to the floor. The bass and the tweeters make the speakers go to war. The mighty trumpet brings the freaks out to the floor. Tell me where the freaks at. Tell me where the freaks at. Tell me where the freaks at. Polo meu propio pai abandonada. Nin para atrás miraron. Sen compaixón, só nos queren mortos ou regresando ao noso país. Polo menos seguimos vivos. E poderemos seguir loitando outro día. Non. Loitaremos hoxe. Una está revolta. Eles non levaron o cadáver de dulzura. Eles levaron a cabeza do sultán que van recibir hoxe para enriquecerse. Esta noite todo vai estoupar. Pero, mira, quedamos moi pouco. E temos moi pouco tempo para organizarnos. É un suicidio? Non, será esta noite. Debemos a dulzura. Agora todo o pobo está con nós. Toda unha comarca do noso lado. Sodes irmandiños! Estades preparados para loitar? Tamén con nós hoxe están os tamborileiros. Mira, pareceme unha locura. Pareceme unha locura moi grande. No, pero mira, ¿sabes qué? Que me parece unha locura, pero contan conmigo, claro. Irmandiñas! Irmandiños! ¡Toca xustiza! Porque sempre preferirán ternos escravizados, acobardados e enfrontados. A súa fortuna depende diso. ¡Toca loitar! Porque non hai liberdade sen revolución, nin alivio sen sufrimento. ¡Toca asaltar! Porque esta noite os nobres caerán, o réxime caerá e o castelo caerá. Xuntámonos en nome dos vivos e dos defuntos que nos trouxeron aquí. Toca ser irmandiños. Queredes cambiar a historia? Entón, todos xuntos, asaltemos o castelo. Seguidos tamborileiros, empurrade o ariete. ¡Asaltamos o castelo! ¡Asalto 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 o castelo!
favor. Por favor. Estou así por vos. Por favor. Oi, por favor. Por parvo, máis ben. Non dicías que estabas no cego? No mismísimo inferno sería máis acollidor que esto. A peor tortura para un verdugo. In nomine Patri, Filii e Espíritu Sancti. Que fai aquí esta xente? Temos churrasco gratis ou algo? Hai churrasco gratis? Traballar non creo que viñera, habrá churrasco, non? Teño que ajocharme. Abuela, teño que ajocharme. Eu teño medo dela e ela non me come. Sentado baixo as miñas pa chamar a fame. Eu teño medo dela e ela non me come. Non súa nadie me hija ni me pai malome. Non súa vida miña pero se pode. Sentado baixo as miñas pa chamar a fame. Un agasallo. Ai, síntome abrumado. Que tamaño. Que cor. Que reflexiva. A cor disque. Mira, esforzáronse tanto que hasta quedaron sin fala. Se souberas como a fixeron... Crees que debo sabelo? Pois mira, pintárono utilizando todo o sangue da súa primeira menstruación. Sabes que significa eso, verdad? Que son inmortais. Dios, has ben parvo. A ver, eso significa que a natureza xa lle dou aprobación pa... Cajar. No, pa... Comer algo. Joder, non, pa... retozar. Retozar... O qué? Pa meter o oso na pota. Pa que quería meter o oso na pota? Jardar o coche no garaje. Por qué? Non entendo. Meter un chorizo no pan. Pa comelo. Pa meter un pispete, ó. Pero vamos a ver. ¿Para qué se debe toda esta algarabía decente? ¡Ay! ¡Ya sé! ¡É a comitiva do meu helado de Sandokan! ¡Sí! No, esto só pode ser fragancia y maldita colonia barata, que asco! ¿Pero qué fan aquí? Irían polo anuncio do Airbnb do Castelo. Ala, cafillo! O anuncio, elimineilo! Non ves que agora, co noso príncipe musulmán xa non fai falta? Que, por certo, fillos, é idea miña ou está tardando moito? Vizcondesa, presento a revolta irmandiña. Falando de retraso, a Jalilla Turuleca. Pero esta non é a filla do verdugo. Pero de verdad que ninguén se acordou de matar a lo en baixo. Pero para que temos o verdugo? Fillas, buscademe o verdugo, xa, ahora! Cobarde. A ver, mira ben, un porco amarrado, un gato disecado e unha jaliña retrasada. A caña temos que ter medo aos trotamúsicos paralímpicos. Esa non é a cuestión, fillo. Dependemos. A nosa prosperidade depende da imaxen que o príncipe se leve de nós. Esta horda cheirenta, que asco. Evidencia. Inseguridade e falta de poder. E así non pode ser. Hai que votalos. Non nos iremos. Agardamos a vosa rendición e exilio. Vou facer contigo como fixen con dulzura, pero sin dulzura, o sea... Arranca, Freud! Con dulzura, pero... Como fixen que a outra? Ben me entendestes? Un caldo de jaliña bella. Fillo, fillo! Fillo, deixo estar. Irmanditos, poñe
Núñez de Moino, por favor. Non vos parece tan perigoso cando se trata dun rico musulmán? Oh, de verdad, apresade xa dunha vez. Xa me cansei. Ti non vas que falar comigo. Esterpir maldito. Por favor, agora hai que falar ben. Idemos de aquí. Xa, non pintades nada. Nada. Que... ¡Ay! Fillas. A cabeza, tráedeme a cabeza, por favor, sí. Ay. Subirei impostos e algún correrá a mesma sorte que a este. Pero, Aí tedes o sultán que tanto agardabades. Por fin chegou a fin. Tomad por culo. Pero isto é brigería, o cadáver era de dulzura. Era condenado que Dios, eu se o sei non subo aquí, quedo chupando algo no lombo, non? Verdugo, a quen debería matar? A vos ou a cara? Aquela, eu son sacerdote, estou aforado. Vamos, pai, que teño. Levadme para dentro. Xa temos un churrasco para esta noite. E agora só queda limpar o jadiñeiro este. Non choredes, non malgastedes as vosas vaguas. Para que? Con terroristas? Terroristas como estas? Ay, Dios mío. Protección. ¡Paren con esta barbarie! ¡Somos más! Vamos a ver. Hay mortes que son necesarias. Sí, necesarias para manter os valores da nosa orgullosa nación. Sentirse protegidos é algo legítimo e natural. Aceite arroxades o lume. Facedesme mártir desta causa acelerada. Poume en paz. Poume con dulzura.
xa por ele. Ai, pois mira ti, encantada! Operación Furia Épica! Ti sácate de aí, ó. Aquí ahora temos un novo credo. Rezamos, Padre, para que tu bendición y favor descansen sobre la vizcondesa. Rezamos para que la sabiduría del cielo inunde su corazón y su mente, y para que la guiéis en estos tiempos tan desafiantes. Rezamos por tu gloria y por tu protección. ¡Furia Épica! ¡Que comience a batalla! Creo que se sodes conscientes do que hai. Sí, sí, conscientes, moi conscientes do que hai. Que ser verdugo non ten cura, fillo. Mientras se mueve la espada, nin temo, nin ruido. Y tú no te remata hasta que se termine.
Que a morte da galiña non se en van.